trouxemos un pouco de comida, imos a almorzar, trouxemos pan, queixo, castañas. Tamén imos facer uns colares de castañas e gustaríanos falar con vos. Viñamos cheos de intencións, a procura de datos para as nosas estatísticas de traballos escolares, pegada de carbono, impacto ambiental, consumo, cultivos, froitos da terra asociados aos ciclos estacionais. Con esta intención, os alumnos do Erasmus fomos ao centro de día unha mañá de Nadal a facerlles unha visita aos nosos maiores para que nos contaran como afrontaron todos os cambios que xurdiron nos últimos anos, nunha fame de contraste entre o antes e o agora, buscando testemunhas nun centro de día que para moitos xa é de noite. As nosas intencións esvaéronse cando a crua realidade nos deu unha labazada seca e nos dixo: esquécete dos datos, hoxe estás vendo a loita inxusta, cruel, entre un onte e un hoxe, que se esvaerá no futuro que che espera. Algún día estaremos no outro lado da conversa e alguén nos aclarará que non foi onte, senón hoxe. Poñese nerviosa falando, a que si? Non, non, pues, non. Eu a ti vinxe onte, me dixo. Non, visteseme agora, falando. Si, estou de seguro. Que me falaste? Non, é agora. Non, onte. Agora tamén. Si, pero onte, onte tamén. Non? Foi notar. Así que aparca as estatísticas, esquece os datos e escoita por que estou a contar esta historia. Nun futuro, quererás que alguén escoita a túa propia, a do teu povo, a do teu mundo antes de que sexa devorado por unha globalización xorda, a voz da natureza e as palabras que emocionan. Cando ibades aos bailes? O domingo. O domingo, pero ti a cando ibas? Por la tarde. E sobre que hora era? Pero era cedo. Despois de comer, máis ou menos? Sí, pero ainda un pouco máis tarde. Ah. E como era? A onde iba? De Saboiro? A Puebla? Unhas veces a Boiro, outras veces a Puebla. E había moitas salas? Oi, na Puebla había tres. Tres bailes. Había o Liceu, que era dos socios. Sí. E despois había o Divillo, que era un salón franco, sin lugar. E despois había un máis pequeno, que lle chamaron o Tutú. En Boiro había quiropa, había máis o de Boiro, co Divillo. E se iba menos xente? Ai, mira, había xente para ti. Mozas e mozos e todo. Éramos moitos na vida. Así como estamos juntos, así como juntos estamos, así como estamos juntos, en el cielo nos veamos. Bailantes carolas, baile sí señor, dime con quién bailas, baile conmigo amor. Baile con meu amor, baile con meu amor, bailas de Carolina, baile sí señor. ¡Epa! Quisiera saber, Carmela, quién era tu enamorado. Bailaste, Carmiña, bailé su señor. Dime con qué bailaste, bailé con mi amor. Bailé con mi amor, bailé con mi amor. Bailaste, Carmiña, bailé su señor. Porque ya no me cago. Eso es la libertad. Y yo, morena, quiero. Y yo, morena, quererte. Ay, la, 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 la. El ladrón piensa en el robo. El asesino en la muerte. Vaitela, la, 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 la,
che noche che jorrio tira toma, tira tomar por cona tira tomar. Vai te lavar por cona, vai te lavar. No hay quien pueda, no hay quien pueda con la gente marinera, marinera, pescadora, no hay quien pueda por ahora. ¡Ole! Eu aos 10 anos tuve que abandonar a escuela, entendedes? Sabe para que? Para trabalhar, para comer. Para comer. Era muita fome que havia. E que traballos facías? Que facías na casa? Na casa. Que traballos facías? Traballo, para o mar, pero de rapaz, cando deixaste a escola? Para o mar, o vello. A pescar? Mira que... A pescar, non, que sí. O aparello. O aparello, que era o aparello? O aparello. Chamalle, chamalle a cámara. Sí, señor. Muy bien, aquí botando una mujer. Y era pequeño, para que eras pequeño. Y es un oro, para chingar la casa. Éramos la aldea, ¿no? Éramos la aldea, por otro, por aquí, para otro lado. ¿Qué tenía de oro, para chingar la casa? No chingábamos con el grillo. Un poco muy mal. É que agora vieja, bueno, moi tarde, non podía chegar. Non había horario, coi. Non había luz, claro, tinha que chegar cá. Pero eu tenho soltado por cima da minha porta para fora, que vinha unha hacha de tenas de mim. Vinha unha hacha de tenas de mim. Agora está me sentindo. Agora claro, agora vas ao supermercado e coñes todo. Que comía antes eso? Un día de festa. Non xa comía, non é? Era hora de... Agora comes cada día. Das un grupo. Ou se vai comendo, e vai no castanho, castanho xa. A la baixa, como eu vou dos dos castanhos. Santinás, non trastes, estás en duas. Antes éramos jaletins, porque non comíamos cousas boas. Agora tamén por aí. Agora... Non somos amigos, se chama raro, se chama raro, se non é tan misto. Non somos amigos. Cando paso para comer, vai con ti. E que xogaba de sempre ao fútbol? O fútbol, vamos na praia, a mañá, tirando os demos na praia. É, sí, moita. A vos gustaba xogar as cartas? Aquí? Sí. Todos xogan as cartas aquí. Unhas compañeras foron a por unhas, queres botar unha partida? Ah, eu non xogo. Non? Eu non. Non te gusta? Eu non xogo, non me gusta. A máis non conos as cartas. E a ti gusta xogar as cartas? Nunca xoguei. Non? Nunca xoguei. Xa está? Sí. Xa está, vamos, ves. É pillar o truco, entón tens que facelo por aquí, que parta por aquí, por onde está facendo duro. Si, si, hai que puñela así. Claro, aquí no duro. Aquí, puñela así e apretala. Eles regaláronos este fardel de vivencias e lembranzas. Nós, que somos uns adolescentes aos que aínda lles queda moito por aprender e vivir, comezaremos pase niño a facer o noso propio, coa esperanza de que alguén, ao final deste camiño, que irá abrilo.